primeiro momento non tes nin puta idea do que estás... de onde te estás metendo. Non nos podemos queixar porque é un pastón. Pero é máis. Pensa que podemos ter un chalé na playa e non lo tenemos porque non queremos, Viví a vida, aproveitar o momento. Eu non sei exactamente o que pensa a xente. Non sei. Dende fora hai xente que pensa que isto é facilísimo. Pensan que ganamos unha pasta, que temos a pirola en carne viva de tanto botar polvos, que sei. Pero a xente ten unha idea equivocada. Traballo serio. Hay que ser serio, responsable, dejarse de tonterías y de bailos y traballar. Te traballas 2 horas, non sei que, non sei canto. Vou collendo día a día. Uf, a ver canto me aguanta isto. A ver, non vai a ter que volver a facer festas de cumpleanos, ¿no? Estiven en fábricas, estiven de panadeiro, de tapiceiro, de... bueno, infinitos traballos, non? Chegará un momento no que eu cotice todos os días e xa está. Dentro de 10 anos terei xa os 15 cotizados. Non me dan as contas, pero da igual. Non cambiaría nada. Absolutamente nada. E a profesión é a que é. É unha arte, joder, que é milenaria. Que carallo, unha arte milenaria. Ou que? Ocupación. Ocupación, pois nada, son actor cando cadra. E cando non amo de casa.